vou ter que dar as chaves do chiringuito, porque para que vayas pasando, que vayas tomando algo, porque sempre chegas antes que min. Hola, que tal? Moi boa tarde, que tal? Como vamos por aí, polo mundo adiante? Contádeme se esta noite foi para vós unha noite de tronos, pero intensa, Aquí eu penso que levaba moitos anos sin caer unha tronada de xeito, e aí sobre as 7 da mañá caeu que caía un detrás de outro, eran destes tronos que non acababan, brum, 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 increíble. Non sei de onde, a ver, que lle fixen aos chats, que me extraña a mí moitísimo que non esteades aí a falarme xa, se lle fixen algo. Se lle fixen algo, espera, que primeiro vou amarrar o pelo non, sí que estades aí. Estaba como isto recalculando, que lle costaba, levalle tempo recalcular e pensar, hola, que tal, moi boa tarde, vexo por aquí, como sempre, a Cristian, que se debe de enchufar só directos ás 8 menos cuarto, ás 7 menos cuarto. Gracia, un biquiño, un saludo moi grande. Cristina, que tal, vos, felicidades polo premio de onte. Estou máis contenta. O que pasa que non me lo podo enseñar, porque ali derónolo e logo despois dixéronnos que nos iban a ser como outro tipo de entrega, entón quedaron ali para que nos fagan como unha segunda entrega. Entón, pois nada, xa vos lo enseñarei. Boas tardes desde Asturias, que tal, María Luisa? Que tal por Asturias? Escoitouse a tronada, a tormenta de relámpagos, rayos, truenos e centellas, era noite de trebón nun vello e mouro castelo. Hola, dende Amoedo, hola, que tal, noraboa, moitísimas gracias. Boas tardes desde Vigo, Nieves, que tal? E boas tardes aquí por Lousame, aínda siguen os tronos, tamén aquí, que aínda agora pola tarde, aínda, que leva todo o día. Trona, relampaguea, chove, escampa, trona, así, continuo. Aquí agora hai moitos raios caendo no mar. De onde eres, Carmen? Están caendo agora no mar? Ten que ser por aquí cerca, madre mía. Epa, aquí todo, hola María, hola Nusca desde San Cristóbal en Ourense. En Ourense se empeza a facer máis frío que aquí, non? Aquí estamos a la mar de ben. Oxe, mira, un día de rayos e truenos, pero que o digan os demais que tuveste de rayos e tronos. Pero facía frío. Eu non tuve en frío en todo o día, ao contrario, tuve calor. Hola, Nusca, desde Asado Rianxo, que tal? Carmen Collaso, moi boa tarde. E dime, María Souto, que estuvo sin teléfono desde as 10 hasta as 6 da tarde. Pola tronada? Desde as 10 da mañá hasta as 6 da tarde? Menos mal que chegou para o directo. Así me gusta. Aquí unha tarde de granizo, non me dou tempo. A ver, hola, Nusca, boas tardes desde o Grove. Enhoraboa polo premio. Moitísimas gracias, Amelia, moitísimas gracias. Boa tarde dende Burela. Enhoraboa, Nusca. Aquí alguén que está dormindo non se entera, a minha madriña, Cristian. Pois, pero que iso é que levantaba a todo mundo da cama. Porque, hombre, Xavier, xa chegaches, que tal? Moi boa tarde. Que es mejor modo suscritor o libre? E que es mejor? Hombre, Gustavo, mejor es que te suscribas, porque lo importante es mirar los vídeos, que es lo que cuenta para favorecer los pagos y así. Para vosotros gratis, pero suscriptores es gratis, o sea, totalmente gratuito, pero totalmente, nunca vos van a cobrar nada por estar suscritos en canales de YouTube. En outros sitios ao mellor, pois sí, en algúns, porque... Pero aquí non, entón sempre é mellor suscribirse. Buenas tardes desde Osira, moitas felicidades, moitas gracias, Mari Carmen, non sei onde é Osira, é que na miña vida escoitín Osira. Moisés, boas tardes desde a Coruña. Moisés, Jesús, dinos, Moisés, boas tardes, igual lle está falando un Moisés. Nusca, gracias por esa foto tan bonita, felicitando teu fillo, encantoume. Ui, pois ten que ter tempo. A onde anduveches a mirar unha foto tanto para atrás? Aquí nos Areiros sin luz.
Ai, Bueno, vistedes o que acaba de pasar aquí, non? Ahora ven o trono, non sei se escoitástedes. Siguen caendo así de vez en cando, así que aquí hubo como un apagón, xa sabedes que se apaga isto, pois non lle que facer, sonche cousas da tronada. Na aldea non é como nas cidades que hai mellor cobertura, pero aquí se trona e tal, marcha todo. Bueno, eu en Vigo sin rayos, polo menos non me enterei. É pouca chuvia. Orre, carai, en Vigo. Mimá, pois onte na Coruña, cando chegamos á Coruña, casi caía o cielo ao chan. Caían, e depois empezou a chover, chusos de punta, e depois sí que escampou, pero hoxe... gracias por el dato, de nada, Gustavo, gracias a ti. Así que dalle a suscribirte e dalle a unha campanita de activar as notificacións, porque non costa nada tampouco, e así cada vez que subo un vídeo vanche a avisar como se fora unha especie de un WhatsApp, e así xa che avisan sempre. Hola, Nuska, saludos desde Miami. Seguro que en Miami non escoitástedes os tronos que tivemos aquí e que estamos tendo aquí en Galicia. É moita chuvia, moitísima chuvia. Eu sempre che vexo despois, pero aquí na Costa da Morte os tronos foron onte, o sábado. Claro, os tronos foron onte, foron despois de madrugada ás 7 da mañán, de hoxe, logo, da madrugada do domingo, e siguen hoxe. E logo en Outes, queresme dicir, Rosa, que en Outes non houve tronos hoxe pola mañán, nin ao mediodía? Porque aquí sí que houve, pero bueno, igual son máis para a parte de abaixo. Ola, pois aquí tamén houve tronos. Pero onde é aquí? Pilar, tasme que dicir onde é aquí? Porque senón non sabemos, aquí tamén houve tronos, pero non sabemos. Pois aquí non houve. Claro, quedamos sin saber onde é aquí, é máis aquí, porque aquí é en calquera lado. Sabes, quen diga aquí, acerta sempre. Entonces non sabemos. En Amoedo tampouco choveu. Recarai, cerca de Redondela. Hoxe non choveu. Pois caeu todo aquí. Hola, llegué. ¿Quién llegó? Elena. Hola, Elena. Llegaste a tiempo. Bienvenida. Hola, Nuska, buenas tardes desde el centro de Asturias. Vaya temporal que tenéis. Pois sí, espero que non venga para aquí. Si me din alguén desde Outes que non houve tronada e aquí houve moita, descoida que para Asturias non vai, está baixando como cara para entrar por León, pero non para arriba para Asturias, creo eu, non sei. Acá en Uruguai llueve a mares, mucho trueno, relámpagos, cruzo dedos que non se me corte la electricidade. Eu tamén, porque aquí estamos igual, o sea, Gracia, estamos exactamente igual, porque aquí tamén hai moitos tronos, e tamén se nos vai a luz, ás veces, non sempre, pero bueno. En Muros hai algún trueno, pero non mucha lluvia. Que suerte tuvéchedes. Enhorabuena, Nuska, moitas felicidades. Moitísimas gracias. Eu non sei se sabedes, va haber moita xente das que estades aquí non o ides a saber. Nuska é a primeira vez que planto nabos ou grelos. Me nacieron, pero están moi pouco unidos a la tierra. Es normal, totalmente normal, porque las navizas, futuros grelos ou futuros nabos, depende da clase de navizas que plantes, quedan moi superficiales, non se poden enterrar, porque é unha semente tan diminuta que se a enterras non ten capacidade para subir para arriba. Entón, preparas o chan e despois seméntase. Pódeselle pasar con un rastrillo, se queres allanar un pouquiño, se anduves por riba, pero non se enterran. Entón, cando nacen, están a derriba, pero depois elas buscan por meter as raíces máis para dentro, non te preocupes, En Muros hai algún trueno, pero non mucha lluvia. Aquí en el occidente de Asturias, solo 3 tronos. Foron os que mandamos para aí nada máis, o resto só os collemos nós aquí, porque diximos nós, para que ellos vamos a mandar para lá, unha vez que empezamos aquí cos tronos, xa quedamos con todos, xa quedamos nós con eles. En Teo, ao mediodía, pedrazo, tronos que metía medo, exige. Pois aquí igual é Cristina, e chuvia
chuvia, unha barbaridade. O sea, tremendo, tremendo. Probé lo de la miel con 2 tipos de miel diferentes. Con uno salió y con otro no. Me quedé súper intrigada de saber por qué. Unha era boa, auténtica, e outra non. Ou a mellor unha estaba demasiado cristalizada e non chegou a facer o experimento, pero era porque era unha de verdad e a outra mel era de con sirope dese de azúcar feito. O azúcar é máis barato que o mel. Entón, aquí en Rianxo trona e chove moito. Agora mesmo aquí non chove, pero bueno. O que vos iba a dicir que ao mellor moita xente das que estades aquí non o sabedes, non tendes por que sabelo, a verdad. Fai uns cuantos días puxose en contacto comigo unha persona que leva unha asociación que se chama Galicia Sostible, nada, que querían facer como un foro, un evento, unha xuntanza de xente do rural que traballa polo rural e por rural aquí en Galicia, e xuntaron a 100 personas. E a 4 de nós, pois, deronnos un reconocimento por crear contenido para as redes sociales e poñer en valor o medio rural gallego. Foi un reconocimento, non un premio, sino un reconocimento como en agradecemento de poñer en valor o rural gallego. Fomos eu, o de En 20 metros, non sei se conocedes, unha rapaza que se chama a nosa granxiña, que eu non as conocía, non me acordan os nombres de memoria, pero voulas a dicir porque foi un placer. Nosa granxiña se chama o perfil da outra chavala, e a outra é Lucía Casal, con 2 is e 2 as, Lucía Casal, Lucía Casal. E iso, a C de 20 metros, en 20 metros, e deronnos ese reconocimento que fomos antes recoller a Mega, ao Museo de Estrella Galicia, que, por certo, quedoume unha gana de ir a mirar o museo, porque nós só fomos ali a unha sala moi bonita, que estaba todo moi ben preparadiño, e tiña un escenario, puxeron un escenario fermoso, moi bonito, moi axeitado para o que era o foro. E nada, ali estivemos cada un falando das súas experiencias nos seus canales, ou, bueno, outra xente que falou que tiña empresas ou así, gallegas, a través de medios sostibles. Estuvo moi ben, vime moi contenta para a casa. Pero só vos enseñar, a ver, no Insta sí que puxen fotos, máis ou menos de como foi e tal, pero eso. En Outes houbo a noite e a mañá, e agora tamén amago de marchar a luz. Bueno, pois, Froila, chamaste Froila. É a primeira vez que escoito ese nombre, o sea, Froilán, para masculino, sí, pero Froila non o escoitara. É bonitísimo, tes un nombre moi sonoro, dá gusto dicilo, non sei, é como Froila. Está guai. A ver, Cristina García, dinos, eu quería preguntar, comeches algunha vez ortigas? Comín. Din que en que se poden comer, si é así como faz. Como fago eu, non? Para comer as ortigas. Mira, as ortigas pódense comer. As ortigas teñen un altísimo contenido en ferro, aparte de outras vitaminas, pero o ferro é unha das súas cualidades. Si vas a buscar que tiene la ortiga para tomar, se che vai a poñer hierro, porque é o que máis contén. Entón, para as mulleres venos genial, porque o ferro extra nunca nos vende máis. Bueno, nunca non é, cuidado, tampouco sin pasarse. Pero como se pode comer? Mira, podes coller as follas máis tiernas antes de que espige, porque sabedes que as ortigas botan unhas espigiñas, bueno, para despois botar como un polen, como unhas esporas para expandirse, non? Para a súa maneira de reproducirse. Entón, a mellor maneira de collelas é antes de que boten esa espiga, que dependendo do tipo de ortiga e de onde estean, pois será antes ou despois. Casi todo o ano hai ortigas por aí. Cóllelas as follas,
cortadiñas, as máis sanas, e esas polas encima dun trapiño, así nunha beira da encimera, da cociña ou así, durante 2 días ou 3, depende, que non lle dea a luz do sol, porque calquera planta que queiramos secar para despois usar en infusións, se queremos que manteña canto máis as súas cualidades, temos que conseguir isto. Bueno, sempre vos lo enseño e diredes vos, está pesada a enseñar as follas da erva luisa, porque me gusta moito. Vos vedes o color que ten esta folla de erva luisa? Esta folla está desecada, o que pasa que agora hidratina, e ao hidratala, se a secas ben, que non se poña negra, vou lá enseñar. Esta é a miña erva luisa, que tamén a hai que recoller xusto antes de que espigue, antes de que empece a botar a flor. Bueno, ou cando vexas que empeza a botar a flor, xa apañades. Teño vídeo, no meu canal de YouTube de como secar a erva luisa, por si vos interesa. Vos vedes como está estas follas? Mirad. Están secas, o sea, escoitade. Están secas, perfectamente secas. Bueno, pois, deste color, pasan a este color. Isto é maravilloso, porque é casi como unha folla fresca. De feito, é fresca, só está deshidratada. Pero calquera erviña que queirades deshidratar, enriba dun trapiño de algodón, mellor a poder ser, porque vai a absorber os excesos de cando vai a folla como respirando, xa absorbe o paño que tendese abaixo. Que non lle dé o sol, porque se non queima, se queima por culpa do sol, xa non ides a conseguir nin tanto color, nin tanto aroma, nin tanto sabor, nin que teña tantos nutrientes que lle queden aí. É verdad que calquera cousa que deshidratamos, ca deshidratación, ca evaporación da auga que contén, tamén se lle vai algo do que tiña, das vitaminas que tuvese ou do que sea, non? Pero se o facemos ben, vamos a mantela nunhas condicións óptimas. Entón, para secar un premio á recompensa, dadelle ao me gusta, iso é verdad, 158 personas e só hai 90 me gustas, iso sí que é super importante para min, para os directos. Unha pregunta agora que chego Nadal, podemos botar na composteira as conchas dos moluscos? Sí, claro que podemos botalas, porque de feito vanos a aportar un tipo de calcio, como viviron no mar, diferente ao tipo de calcio que ten, o sea, a composición que ten a cáscara do ovo. Todo vai a ser calcio ao final, pero é diferente. Entón, canto máis variedade a composteira, mellor. Que pasa ao botar as conchas do marisco na composteira? Van a cheirar a gloria, van a cheirar a kilómetros. Vaise chancher a composteira de moita mosca de mierda, cousa que non é malo, pero, bueno, dependendo de onde teñas a composteira situada, pode che resultar desagradable, porque vas a ter moita máis mosca. E despois tamén corres o riesgo de atraer roedores, o sea, ratos e ratas para vivir na túa composteira por culpa de ter a cuncha do marisco. Entón, a ver, diste, claro, vas a comer nécoras, xigalas, boi, invítame, concho, se ves que vas a comer tanto marisco, tamén invítame, que eu como marisco, máis desbullo rápido, pero eu non aconsello, a non ser que botes as cascas, por exemplo, en un cesto, e lle días un bo manqueirazo para quitarlle todo o resto que teña de aroma a carne de marisco, para que non chegue a haber unha descomposición por marisco e non che atraia tantas moscas e tantos moscas e insectos en general. Pero poder, sí que se pode. É que sepas que a casca do marisco tarda moitísimo en degradarse. Años en degradarse. Pero poder podese botar, por suposto, sí, poder podese botar. Estaba contando o da ortiga. A ortiga pódese secar as folliñas, así como vos digo, en riba dun trapo, e cando estean secas e crujientes, gardalas, pois, nun cacharriño hermético, mellor, con unha tapiña hermética, mellor. Dios, que ben cheira isto. É que isto cheira igual que cando a escollo da horta. Exactamente igual, Bueno, a ver, estas son deste ano, que as collín en maio, creo, ou en junio, creo,
pero as resenden igual que cando están no pau da horta, isto é maravilloso. E a ortiga tamén se pode comer esta, o sea, podela comer como se fora unha espinaca, como se fora uns grelos ou unha rabiña. Home, non facer o caldo con ela, pero para consumila en salteados, por exemplo, unha vez á semana ou 2 veces á semana, ou nunha tortilla francesa, ou, non che sei dicir, en tortillas, bueno, sí, salteados, en menestras, en sopas, podes yo añadir a calquera cousa que queiras. Que pasa? Que hai algunhas ortigas que son como un pouquiño máis ásperas, crudas non se poden comer, porque teñen ese poder urticante, que así como nos pode urticar na piel, tamén nos vai a urticar na boca. Entón, eso para quitarlle o urticante hainas que ferver ou un pouquiño en agua, sería só escaldalas. No caso de facerlle unha desecación, xa casi perden todo, pero ao botarlle agua fervendo para facer a infusión, xa non che pican. E despois, cando acabas de tomar a infusión, podes collelas así e comelas, como se fora unha tapa. Acabaste de tomar a infusión e comes a tapa de ortigas. Pero, por exemplo, eu para facer unha tortilla ou así, doulle unha escaldadura, sin cañotos, porque os cañotos sí que se van máis duros. Entón, quítanse as follas. Polas a escaldar en agua, podes botar sal ou non botarlle sal, total, despois valas a facer ou salteadas ou con menestras de verduras ou nunha tortilla ou no que sea, esa vai a levar condimento de sal ou así. Vas a comer ortigas, son moi boas para eso, o ferro, sobre todo para o ferro. Hola, Pepe e Eme, hola, papá e mamá, hola, que tal, canto tempo sin che ver por aquí. Quisiera preguntarte por un problema que tengo en el laurel. Le sale una capa negrilla en todas las hojas. Supongo que es un hongo. Probé a usar jabón potásico, pero no puedo acabar con ello. Neus, es un laurel pequeñito, porque claro, o tamaño que teñen os laureles aquí en Galicia poden ser grandes como a pinos, como a piñeiros, gordos como eucaliptos. Entón, seguro que é negrilla, porque ti normalmente, a ver, nun loureiro é raro velo, porque o causante da negrilla, dese hongo que nos mancha, por exemplo, non sei, moitísimos árboles, as follas dos árboles, que non caen agora e se poñen negras. Normalmente é porque hubo pulgón na parte de arriba, nos brotes novos, e o pulgón excreta, caja, unha especie de melaso. E ese mel que van cajando, van quedando nas follas. E despois o hongo negrilla aliméntase dese melaso que excretaron os pulgóns. E por iso está, pero só é manchado. Cal é o problema? O problema é que si o teu frutal, que me dixo que era un loureiro, si o teu loureiro ten demasiada negrilla, demasiada, chega a non poder facer ben a fotosíntesis e deixa de crecer, deixa de facer a fotosíntesis, vai a mermar, vai a facer pequeniño. Neste caso non tes frutos, porque o loureiro non lle aproveitamos os frutos, o problema sería iso, que che vai a mermar se o tes de adorno ou así. Botaste o jabón potásico, tes que insistir máis. É unha cousa é botar jabón potásico para dañar os pulgóns, que se dañan moi facilmente e dañanse pois con un porcentaje de, non sei, 20 centilitros de xabón preparado para un litro de agua. Esa podes dañar os pulgóns. Podelo aumentar? Sí, o doble. A mitad xabón e a mitad agua non, porque é ofertísimo. Ese sería, a mitad xabón e a mitad agua, sería o que lle botarías ao teu loureiro. E tes que ser moi insistente. Casi é mellor botarlle xabón casi puro, esperar unha hora ou dúas e despois pasarlle a manqueira un pouquiño fuerte, sabes? Porque, claro, non te vas a poñer a frotar folla por folla, que ti colles un trapo mollado con xabón e pasaslle así, é que te che limpas as follas, pero iso non podes facer en un loureiro, porque ten miles de follas. Entón, bótalle xabón ben concentrado, moi concentrado, pero non o deixes aí, actuando así. Despois daslle ca manqueira e a manqueira xa mesmo vai a facer como unha fricción ao darlle ca agua fuerte
e así vas a acabar mellor con el. Pero unha cousiña, insiste, non é o mismo que botarlle a unha planta débil para tratar o pulgón, que tens que botar ao mellor cada 4 días ou así, que é un loureiro, e máis se é de adorno. O loureiro é moi fuerte e vai xa aguantar perfectamente co xabón. Con que non lle dé o sol, cando lle estás botando o xabón, xa estaría. Gracias a comer ortijas. Teles que probar, porque é como a todo, é un sabor diferente. A mí gustame revuelto, gustame tortilla, gustame mezclalas con, por exemplo, con espinaca, que a espinaca tetragonia, en tortilla francesa encántame, en un revuelto con 2 jambiñas e un revuelto así con ortijas está bestial, de rico, riquísimo, así que, veña. Isto estás dicindo ti agora os das ortijas, pero a min aquí chamaronme tonta cando eu fun a coller ortijas por primeira vez. Porque non saben. Non saben, Andrea, mira, antes comíanse, o que pasa que co tempo van caíndo cousas en desuso, polo que sexa, porque temos outras cousas ou polo que sexa, e deixamos de usalas, deixamos de disilas, deixamos de facelas ou deixamos de comelas. Iso vai a pasar toda a vida. Pero, como, por exemplo, os couselos, os conchelos, ombligo de Venus se chaman en castellano, para que, mira, tamén se comen. Teñen un sabor moi peculiar, o sea, tenche que gustar ou se non tal. Pero a min encantan as folliñas máis novas, para poñer, por exemplo, en canapés e así. É que é unha folla tan bonita, tan ben feita, tan redondiña, que dá moito xogo para facer canapés, por exemplo, bonitos. Pero o conchelo tamén vale para facer baos, fervendo agua, para facer baos, nos baixos fondos, para tratar almorranas. Pero tamén vale, por exemplo, ti colles un conchelo, cando che pican ortijas, vas polo monte, vas coller as ortijas que dixo Nusca que se podían comer, vas coller os conchelos, e ao coller as ortijas, picáronche. As ortijas son urticantes, o sea, teñen eses peliños que son urticantes, métense na piel e fannos urticaria, por eso nos pican. Iso de aguantar a respiración é mentira, Entonces, claro, pícache moito, estás no monte, pero pícache moito, que faz? Busca conchelos. Normalmente, cando hai unha planta que che dá un problema, xusto ao lado, digo na naturaleza que non ten a man dos seres humanos, fedellando. Cando hai unha planta que che fai mal, por ali ao lado hai unha que ten o antídoto. E isto ten unha cousa fácil de explicar, porque unha vais a alimentar da outra. Bueno, iso, deixame acabar do conchelo. Ti colles o conchelo, sacaslle pola parte de abaixo, sacaslle o rabo e tiras así para o lado e se lle sale como unha telilla. Entonces vas sacando como esa telilla da parte de abaixo e frotas, porque ao sacarlle a telilla permites que o líquido, porque é como unha suculenta, é igual que unha suculenta, por dentro ten unha aguilla. Bueno, pois esa agua alivia a urticaria das ortijas, por exemplo. Entón, claro, distí agora os conchelos nunca se comeronse tal, o que pasa que se deixaron de comer e deixáronse de facer tantas cousas, pero co tempo, ao final, todo vai a volver. E mira, se che chaman a tola das ortijas. Mira, as ortijas sempre son boas para facer calquera tipo de purín, para facer infusións para as hortas, para tratar a horta de moitas cousas, o sea, hai que coller ortijas. As ortijas son boas para todo. Hola, acabo de chegar, saludos a todos. Susanita, dalle ao me gusta. Aí está. Non sei se postes ti, pero hasta coincideu tamén, porque había 129 e dixo, dalle ao me gusta, e apareceu 130. Moi ben, A ver, idelle dando ao me gusta, porque hai 162 personas e 130 me gustas. Non me creo nada. A ver, sei que tamén o ombligo de Venus. Claro, é do que estaba falando. O ombligo de Venus é o que se chama aquí o couselo ou o conchelo. Conchelos. Chámaselle tamén o ombligo de Venus. Felicitacións, Nusca, por ese premio moi merecido. Moitísimas gracias, Margarita, porque para min foi... Non é que fora unha meta a acadar en algún momento da miña vida, o sea, que eu non me planteo premios. Non son unha persona que disfrute... non sei, subindo un pedestal, non? Porque che dixan, que ben tal.
Non sei, pero bueno, neste caso o reconocimento este pareceume fermosísimo, porque pon en valor o rural, o sea, que se faga este tipo de foros, para min é maravilloso, porque estános axudando moito a visibilizar o rural e a poñelo en valor, o sea, a poñelo o valor que ten. Para min foi moi guai, aparte que o pasei moi ben, conocín a un montón de xente e foi moi agradable, moi divertido. Nusca, como pude conseguir la espinaca tetragonia, estoy re contenta, moi ben, Silvia, mira, a verdad que a mí non me parece moi difícil de conseguir, pero bueno, alégrome moitísimo que encontraras. Vouche dar un consello, mira, ¿de onde eres, Silvia? Estou pendiente. Escríbeme ahora mismo. Estou pendiente. Dime de onde eres, que vou estar pendiente. En Argentina. Ah, vale. Argentina estáis empezando ahora primavera. No. Verano, non? En Argentina. En Argentina. Mira, cando vayas a poñer as ortigas frotábanse hortelán. Frotábamos hortelán. Non sei a que se chama hortelán. Non sei cal é o conchelo. Non sei que son os conchelos. A ver, que hai moita xente que non sabe que son os conchelos. Vou volo enseñar, Sí que sabedes, Bueno, sabédelo, pero segurísimo. Mira. Conchelo. O que pasa é que se o poño en gallego, ao mellor non... Vou poñer o ombligo de Venus. Mira, outra cousa é que se ves co reflejo, voulle quitar bastante... Velo? Vese ben, non? Quítolle máis... Agora sí, non? Sabedes cal é? Claro que sí, claro que sabedes. Aquí o hortelán chamámoslle amestrate. Ves? Moi ben, perfecto, pois ese é o conchelo, o couselo. Ou couselo ou ombligo de Venus, que tamén se chama. Da flor do loureiro non se colle o clavo do olor? Pois sería unha cousa que aprendería hoxe. Que va, non, muller, non. Seguro? Que va, home, se ademais a flor do loureiro non se pode comer, Bueno, tamén, mira, se é así... No, que va. Pode ser algo parecido, pero no, que va. El clavo de olor é un árbol, ademais é un árbol da familia Mitarace, nativo de Indonesia, donde se ha distribuído sus botones secos se denominan clavos de olor e se usan como especia, que va. De onde sale el clavo de olor? Los clavos son cosechados en Madagascar, Indonesia, India e Asia. O sea, non... que va. No. Vou a enseñar a foto. Pero que va. Non ten nada que ver co loureiro. Nada. Non. Xa dixeu mi madre, logo na miña vida supen eso. Parecíame raro. A ver, escribí un mensaje e non sei lo que pasó, que non lo encuentro agora. Te pregunto outra. Alicia, é o que hai que facer, porque son moita xente. Claro, eu fago así, e moitos leos cos meus ollos, pero non me dá tempo a lelos todos. Entón, insiste, ou despois mandádeme un mensaje á radio, que sempre é moi guai chegar ali á radio, que me dixan, mi má, moito che queren os teus seguidores, que temos aquí miles de mensajes. E aí non se perde un, O sea, aí nos dir contestando. Pero, se non vos lo contesto aquí, mandádemo á radio. E se queredes o número de teléfono da radio, tamén vos lo dixo, que o teño aí pendiente por se mo pedíades. Vamos a ver que a pregunta de Alicia.
que es la miel de maple. Felicidades por el premio, aunque no sé de qué va, solo te sigo. El premio fue un reconocimiento por mi labor de la divulgación del rural gallego. No, un premio no, un reconocimiento. Pero non sei o que é o maple. O sea, esa palabra en España non sei se existe. La miel é de abejas, nada máis. E depois todo o que sea miel de non sei que son añadidos. Entón, non sei o que é. Vamos por aquí, a ver, en Pontevedra chamámoslle maltrastes. Que nombre máis bonito! Os couselos que salen nos muros onde hai humedad, moita humedad. Mira que os plantín veces na horta, no meu muro onde non lle dá o sol, pero na miña horta non queren, Quería os ter na miña horta para comelos de fiar, sabes? Porque nos muros sempre pode mexar alguén, ou así, entón, esa mesma negrilla da que falas é o mismo do níspero. Tiñasme que enseñar unha foto. A ver, o níspero é moi puñetero porque colle moitas plagas, e non sei se é o mismo. A negrilla da que che falo pode ter ese loureiro, pode ter, por exemplo, o asebo, que tamén ten, poden ter os masanseiros, poden acoller árboles frutales por calquera tipo de árbol que cando ven a primavera bote como brotes novos. E nos brotes novos haba pulgón, que sea moi propenso a coller moito pulgón. Entón, ese árbol é moi propenso, se lle deixas ir o pulgón adiante, é moi propenso a que colla a negrilla. Entón, non sei se é o mismo que é o do níspero, pero posiblemente o teña tamén, claro. Eu non teño níspero, que vos parece? Tenho que comprar un níspero. O que pasa é que xa non teño sitio na horta. E gustame a fruta, pero non teño. A ver, vamos a ver. Es la mesma neguinha. Alicia, maple, non sei o que é iso. Por aquí, que es lo que domino un poco y los vídeos que encuentro. Ah, vale, que síguesme por aquí. Vale, pues perfecto, Alicia, que bienvenida eres aquí comigo, claro. Teñenme dito, pero nunca probei. Non sei que me dis, Pilar, dos couselos. Hai que coller as follas máis tiernas, porque as grandes amargan. Habería que quitarse a telilla de abaixo e máis son moi fuertes. As máis pequeniñas. Eu collín uns pouquiños hoxe para poñer no meu super tronco, refírome aos conchelos. Ah, sí! Ah, que guai! O que pasa que, sabes que? En donde tes o tronco creo que lle dá algo ao sol. E os conchelos ao sol non... Pero bueno, vanche a pegar ben agora no inverno e se lle dá tempo a botar a vara floral. Sabedes que teñen unha variña floral así, que eu cando era pequena collíamos así pola parte de abaixo e tirábamos para arriba e enchíamos a man como se fora de grans de arroz. E iso para sujar as cocinitas, as casarotas, para iso era o arroz das cocinitas. Espero que che vayan arriba, pero se non musgo, agora no inverno musgo en ese tronco maravilloso lle queda. Esto es maravilloso de la globalización, conocer plantas de otros lugares del mundo y personas maravillosas como tú. Silvia, pero ¿cómo que conocer plantas de otros lugares? ¿No conoces? ¿De dónde eres, loco, Silvia? ¿Non conoces os conchelos, os couselos, el ombligo de Venus? Se o buscas ti en internet, se o queres ver mellor, ponlle ombligo de Venus. Alicia, maple sub se produce en Canadá y norte de Estados Unidos. Es un árbol. Ah, o sirope de arce. Pero non é miel, o sirope sí, xa sei o que é. É como un melazo. É como se fora un tipo de caramelo líquido, oscuro, non tan denso. Sí, hombre, eso sí que sei o que é. Gracias, Ivette. Ai, que maravilla de comunidade teño aquí, que nos axudamos todos a todo o mundo. Pues moi merecido el premio. Gracias, Alicia, muchísimas gracias. O sirope de arce é un melazo, pero non é mel de abella, é un sirope, un caramelo líquido. Le quitan la miel e se usa para los pancakes. Sí, ou para facer un tipo de dieta detox, non? Que é botar o sirope de arce con zumo de limón, pimienta e agua. Faixe, sí que é moi conocida. É como para uns días solo, non? Facer como unha
A ver, como é? Desintoxicación, me cago en todo, non vou ser que me escribir yo por aí. Felicidades por o reconocimento, moitísimas gracias. Hola, Nusca, son Xavier de Catoira. Moi boa tarde, Xavier, que tal? Que podo plantar nun terreo de xabre? Me cago en todo, tío, pero é que te chamade xabre en Catoira? Teño que mirar o que é xabre, porque non sei o que é. Aquí chamámoslle de outra maneira, fijo, xabre. Abierto, aquí pon xabre, pon abierto. Terra arenosa, vale, espera, que vou ao dicionario da Real Academia Galega. Terra arenosa que se forma pola descomposición do granito e que é moi empregada na construción. Amigo, pero o xabre, e aquí chamámoslle... Bueno, hame de acordar, pero así agora non me acordo, pero non lle chamamos xabre nin nada parecido, porque senón sonaríame a eso. Ai, Dios, como lle chamamos? É moi compacto, de feito, bótase en pistas e pásase á pisonadora para que quede como se fora unha especie de cemento, o sea, porque eso non hai quen... E plantar aí é complicado, vas a ter que mesturar con outro tipo de terra. Dios, non me acordo como lle chamamos nos aquí, Bueno, pero... Saorra! Eso. Moi ben, Carmen. Así me gusta. Saorra é como se fora pedra moída que se vai descompoñendo no terreno e tal, son cachos de pedra, é como pedra arcillosa que se vai desfacer, pero iso fai como a semento. Plantar aí vai a ser moi complicado, Hola, casi non chegou. Si que chegas, muller, chegaste a tempo. Alicia, mezclas de lechuga ou sola, ou con tomate ou non? Espera, a ver, ensalada en pequeño, a ver, vamos por aquí. Que faz contra a gomosis? A gomosis é un hongo, telo que tratar. Cando normalmente son os pesexeiros. En China cómenos, que os sepades. Fanlle non sei que proceso lle fan, quítanlle a goma, lávana, férvena, depois non sei que máis lle fan, depois botanlle bicarbonato e depois cómena. Pero bueno, China non ten nada que ver con nós porque comen de todo. E a gomosis tes que coller un tratamento específico para iso, porque aparece nos árboles de cuña, máis ben, melocotóns, pexejos, ciruelas e así. É onde suele aparecer máis. Pero bueno, pode aparecer tamén en algún tipo de masanceiro, por daños que tuvo na piel, sálelle para fora como se fora unha gominola amarilla, ámbar, color ámbar, como se fora mel callado. Pero eso eu tuve nun árbol e quixen tratar de maneira caseira e morreu o árbol. O sea, non probí moitísimas cousas e non fun capaz. Así que ten que ser algo moi específico. E di, eses grandes rós dos couselos tamén serven para aliviar o picor da estruja. Claro, supoño que sí, porque si vale tamén a folla do conchelo, a súa flor, pois tamén valerá. En ensalada das pequenas están moi ricas, supoño que serían as follas dos conchelos. Concelos, non concellos. Concellos, non concellos. María, concellos, non concellos. Pódense chamar desintoxicación. Gracias, Mar. Mi más, veces atravesanse así algunhas palabras e non son capaz delas, non me salen e listo. O xabre, en Amoedo, é a terra rojiza, pero malísima para a horta. Hasta cheira mal. Pois, pero podela mesturar, sempre podes mesturala, facer compost ou comprar unha pouca terra negra e facerlle mezclala, sabes? Para poder ter unha terra no que plantar. E se non, o que podes facer sempre é un bancal. E a mitad do bancal énchelo desa terra mala e despois por arriba compras unha terriña negra e os últimos 20-30 centímetros terriña negra da boa. E traballas nun bancal, sabes, como os meus altos, e máis traballas de pé. Ola, tengo unha encina con el micelo de trufa.
y le salen en las ramas unas bolitas pegadas que se secan. Y se secan las ramas que podía hacer bolitas. Pero as bolitas salenlle nas follas da encina, o sea, tes o árbol e debaixo tes os micelios. Hasta aí entendo. Estás collendo hongos, trufas. E disme que lle salen as bolitas á encina, arriba. Pois nin idea. E que bolitas son? Son blancas, son amarillas, non sei, tocas e manchanche os dedos, son abolladuras nas follas, bolitas pegadas, é que iso é moi pouquiña información, non teño nin idea. A zahorra é mezcla de area con pedra, sí, con pedra desfeita, da que se desfai ela sola, sabes, que lle das un martillazo e se rompe a pedra en 1000 cachos, pois esa pedra que se desfai sola. Gracias, Nusca, de nada, non sei polo que, pero que ben me sinto. Eses son cloques. Cloques, non sei que son cloques. En Ribadavia, as cepas están plantadas en terras con moito xabre. Bueno, pero as terras, a ver, non é o mismo plantar unha cepa que plantar unhas suculentas, que plantar unha lechuga ou un repolo. Hai plantas que necesitan expandir as raíces rápido, porque senón, tal. Pero, bueno, non ten nada que ver con unha terra para unha horta, home. Mais en Ribadavia, máis en moitos sitios, que teñan as cepas todas plantadas no monte, é todo moi pedregoso, pero non ten que ver con unha terra que queres para unha horta, para plantar lechugas, tomates, pimentos. Se é moi dura a terra, as plantas non lle vai a ir ben. Ola, Nusca, por fin xa encontrei o arbusto de pera limón. Será pera melón. É unha freixoa, por fin. A freixoa compraste la tarde, porque agora xa deixaron de dar fruto, tamén non sei como a venderon agora, pero bueno. Planta en un sitio, Irene, que non encharque. Se ves que aí sempre está mollado, aí non é onde tens que plantar a freixoa, porque a freixoa non quero un terreno moi encharcado, así que con eso moito cuidado. Boas tardes, Nusca. Jesús, dinos, felicidades por ese premio merecidísimo, moitísimas gracias. A pregunta de hoxe é: onde podo conseguir as caixas para facer a primeira vermicomposteira? En internet son carísimas. Jesús, nin se vos ocurra compralas nin por internet. Ao mellor tamén podedes encontralas a través de internet, unha barbaridade porque son carísimas. Saleche a composteira nun pico, podeche valer cada caixa ao mellor 20 euros, que va, nin de coña, Jesús. Jesús e todas as que estades aquí. Imprescindible facer unha vermicomposteira para as vosas plantas, sexan ornamentales, teñades unha pequeniña terraza con 4 macetas ou solo para as plantas de dentro da casa, ou teñades unha horta, é obligatorio facer unha vermicomposteira, unha composteira de miñocas, porque non dan traballiño ningún e os resultados son extraordinarios, estratosféricos e excelentes. Entón, onde conseguir as caixas? Eu xa dixo no meu vídeo de como se fai a vermicomposteira, onde conseguilas, pero vou a repetir. Que me enfría a infusión e depois fría non me gusta tanto. Mirade, para facer a vermicomposteira de maneira caseira pódese facer tamén en caldeiros ao millor de pintura grandes. Pódese facer, pero eu prefiero en caixas de forma pan. Aquí chamámoslle pan de jabota, desa cousa blanca que rompe, e que se lle faz así salenche boliñas blancas, nieve artificial. Bueno, pero claro, pódelas encontrar a vender a través de internet, pódelas encontrar a vender en tiendas de efectos navales, pódelas encontrar, por exemplo, a vender en cooperativas que se dediquen a envasar, a embalar e a mandar para fora peixe ou marisco ou así, porque é no que se gardan. Aguantan moi ben o frío, máis o calor, ou sea, son como un termo, e poñenlle hielo, entón aguantan as cousas frescas e frías para chegar ao transporte a donde sexa que as manden. Ese tipo de caixas blancas. E poderles encontrar en todos eses sitios. Pero que pasa? Que
son caras tamén, demasiado caras. Para o meu gusto, demasiado caras, po que é. Entón, que ides a facer? Na vosa pescadería habitual ou en calquera supermercado donde vos levedes ben ca peixeira, ca persona que traballa ali na pescadería, ou que vos levedes con alguén do supermercado que vos faja o favor de gardalas, ali téñenas, porque aquí non existe, aquí na miña zona, non existe o salmón, nin o bonito do norte, nin peixes que son así como moi grandes, non? Entón, iso ven todo de fora. Nas pescaderías, cómprano a fora, porque aquí non hai na lonja siquera. Entón, ven das pescaderías, veñenlle de Noruega ou de onde sexa que veñan, donde o compren, e ven nunhas caixas grandes, de casi 1 metro, ou sin casi, porque son peixes moi grandes, o salmón cando ven enteiro, ou os atúns, ou, non sei, ese tipo de peixes que veñen así moi grandes en caixas, e son caixas de 1 metro, ven por 30, 40 centímetros de ancho, e de alto tamén son bastante altas. E nos supermercados tíranas, o sea, tan pronto como sacan o peixiño da caixa, esa caixa teñena que tirar. Para eles hasta é un incordio ter que tiralas, porque, se sabedes, ocupan moito, enchen un contenedor enseguida, o sea, se as podedes pedir nun supermercado, vámolas a dar sin problema, a ver, a non ser que non vos levedes con el, porque sempre é tamén un traballo extra ter que lavarvos un pouquiño a caixiña e deixala ali a esperar a que vos veñades en vez de coller e tirar todo á basura e seguir co seu traballo, non? Que o seu traballo é, pois, eso, vender o peixe, non che gardar as caixas a ti. Pero, bueno, se vos levades cunha persona do súper, vai volas a gardar. E nada, conseguídelas gratuitamente desta maneira. De todos os xeitos, non sei de onde é a persona que me preguntou, era un tal Luís, creo. Non sei de onde eres, pero se hai puerto de mar na túa zona, nos contenedores de puertos de mar, tamén cando ven algún barco e descarga ou así, suelen tiralas, porque se está ao mellor un pouco mal ou acaban de vaciar a caixa ou tal, e tíranas nos contenedores do puerto, que hai no puerto. Entón, se vas polas noites ou tal, ou fíjaste, e miras dos contenedores tamén, se está ben, se non está moi rota, podes botar un pouquiño de xica, se só ten un arrajo ou así. Así que, eso, as caixas tíranas no súper ao final do día, as do peixe, ao final do día ou ao principio do día, porque, por exemplo, aquí tíranas, chega o peixe pola mañán, poñen o peixe para vender e tiran xa a caixa, pero xa tiran pola mañán. Entón, pois nada, teredes que preguntar cal é a costumbre do voso supermercado de confianza e nas paguedes, por favor. E, ademais, axudamos a que haga menos contaminación, porque todo o que se lle poda dar unha segunda vida vai non agradecer o mundo en general, non? Para que vas a comprar unhas caixas que se tiran diariamente e que son fantásticas, igual que a que vas a comprar, igualita ou millor aínda, e vamos a dar unha segunda vida para facer unha vermicomposteira, non? A ver, eu teño xa intemperie totalmente na horta e aguantan ao millor 2 anos ou 3, porque depois que a intemperie, ao mellor se van algunhas formigas, as formigas fanlle buratiños, sempre se poden ir como desgastando, ás veces as babosas tamén se poñen a comer un pouquiño neso e fano como máis débil ou así, e telas que cambiar, pero bueno, que sepades que eso, no supermercado, a túa composteira ben xeitosa, a ver, non vai a ser, pero tamén se fixen das que non valían para nada, O sea, eu, a base de errores, aprendo tamén. Pero o bo que tendes é que eu xa vos enseño as cousas cando xa eu fallín, e din que a matrácula de facelo ben, e aí xa vos lo enseño a vos. Hoxe estuve todo o día facéndolle a remuda a unhas suculentas que tiña aquí todo nas ventanas. Se me seguides, seguro que vos acordades de ver as macetas que teño todas nas ventanas, todas de suculentas que teñen moita variedade, moito colorido e que están fermosísimas. Bueno, pois hoxe estou vos facendo un vídeo para enseñarvos como as remudo, tanto de terra como de limpar as suculentas que, claro, xa levaban, non sei, ao mellor 2 anos ou 3
na mesma maceta sin tocarlle para nada. Estuveron moi ben, pero chega un punto que hai que levantalas, limpalas, sanealas, quitarlle as follas vellas, quitarlle troncos vellos, decapitalas, volvelas a baixar, quitarlle os troncos, quitarlle as partes vellas, as partes máis leñosas. Entón estouvose preparando un vídeo, o sea que esta semana, suculentas, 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 suculentas! Así que esta semana vou vos a poñer o vídeo da radio, que aínda non o puxen, pero sabes o que ninguén o botou de menos, e máis o vídeo das suculentas, que tan pronto como o teña preparado xa vos lo enseño, a ver, las tierras de las cepas, si es de Sabrego alguna, tamén se mezclaba para hacer masa, para non gastar tanto cemento. Tamén é verdad, porque iso aguanta do terreno, porque como fai como unha especie de cemento, tamén fai como de muro, non? Claro. Entón, cada persona ten, cada pueblo ten que facer uso dos recursos naturales que ten na súa zona. Non vai a andar a acarresar desde outro lado, non? Entón, eso. A mí me regalaron la planta calanchoe. A planta calanchoe é un tipo de suculenta, pero hai varios tipos. O sea, calanchoe é unha clase de suculentas, pero dentro da calanchoe hai moitas variedades e bonitísimas. A peculiaridade que ten a calanchoe, hai algunhas calanchoes que crecen con tronco para arriba, que iso é moi peculiar en unha suculenta, porque non, as suculentas son todas máis ou menos baixiñas, ou fan tronco tipo jade, o jade, non? Que hai diferentes tipos de jade tamén e poden facer árboles enormes, inmensos. Pero o calanchoe, hai algúns que se comen, incluso, e que teñen propiedades curativas, pero outros non. E outra peculiaridade que teñen, eu tuve tido algún calanchoe que medía máis que min, o sea, casi os 2 metros, un 70, un 80, que vos la teño enseñado así en algúns vídeos. E despois bota unha flor tan bonita, e depois morre, sabes? Pero o que ten é o peculiar que teñen as calanchoe, un tipo de suculentas, é que botan os seus fillos, en vez de botalos como outras suculentas na parte de abaixo, ou como que brotan polos lados, ou así, non. A calanchoe bota os fillos nas follas, o sea, imaginadevos que este é unha folla de calanchoe, non? Bueno, o tronco ten moitas follas e este é unha folla. Bueno, pois, todo pejadiño por aquí, o ladiño por onde fai o dibujo a folla, aquí, todo pola beiradiña da beira da folla, todo pejadiños, nacen os fillos, en todas as calanchoes. E os fillos, cando empezan a tropezar un no outro, están moi débilmente unidos á nai, digamos, non? Por iso tamén a calanchoe lle chaman mala madre. Mira ti, do pai nunca se supo nada, pero ela chamanlle mala madre ou mala nai porque se desprende dos fillos cando ainda son demasiado pequenos. Pero son uns supervivientes, cando empeza a tropezar un no outro, porque nacen moi xuntiños, tropezan un no outro e fan así, clac, é como que rompen da folla e caen ao chan. E ao caíren ao chan, se aprenden, se volve a nacer outro calanchoe. Hai a xente que di que son, bueno, a ver, isto de chamarlle a unha planta invasora porque se dá ben, é un erro. O sea, hai que cambiar a forma de chamarlle, porque se dea ben unha planta non quer dicir que sea invasora. Invasora é unha planta que é traída fora do seu hábitat natural, que pode ser en outro país, ou en outro continente, ou en outro planeta, non sei. É traída artificialmente, normalmente, que atraemos nós, e a metes en un hábitat do que non é dona. E o que fai é apoderarse dese hábitat. Iso é unha planta invasora, que se faise co teu ecosistema e non é dai. É unha planta foránea, forasteira, traída á forza para outro sitio. E o que fai é matar toda a flora e fauna do seu alrededor.
e acaba con ese sistema. Iso é unha planta invasora, pero non porque unha planta se dea ben lle podemos chamar invasora. Hai plantas que se dan moi ben porque crecen moito, pois hai nas que podar. Vos vistedes algunha vez unha cepa de viña? Se non se podaran as cepas de viña todos os anos, e se lle guiaran as uvas para que nos deran unhas uvas bonitas, e as cepas da viña tamén lle habería que chamar, se son as 8, tamén lle habería que chamar invasora, porque eu teño visto aquí no monte de xente sin alma que vai tirar o escombro todo ali ao monte, cando non os ve ninguén, e prendeu algunha cepa de viña que é tan larga, tan alta e tan como un eucalipto, o sea, alá, a metros e metros e metros, de botar ali anos e anos a cepa crecendo, pero non por iso unha cepa de viña é invasora, porque crece ben, o que hai é que podalas. Bueno, pois, miña xentiña, a ver, por favor, dadelle o me gusta antes de marchar, felicidades polo premio, moitísimas gracias. Nusquiña, eu as miñas suculentas teño as en tiestos bastante grandes, aínda que ti dis que non precisan moita terra, e agora botolle miñocas. Está ben, a ver, non necesitan moita terra, pero se as plantas en moita terra tamén se dan ben. O sea, é unha planta que pode ter moita terra ou menos terra. E o de botarlle as miñocas, controlo que non sean moitas, porque as suculentas non necesitan nutrientes, apenas necesitan nutrientes. Porque, boa semana, Cris e Isa, pois non necesitan moitos nutrientes por culpa de que as suculentas teñen un crecimento demasiado lento. Unha suculenta pode botar deste tamaño, rechispan. Vai-me dar o hipo agora. Unha suculenta pode botar deste tamaño 3 ou 4 anos. Así. Entonces, que nutrientes vai a necesitar? Se lle botades demasiados nutrientes, podela queimar. E pensades que ao mellor foi porque as regastes moito. E non foi por iso. Igual foi porque lle botastes demasiados nutrientes. Entón, o das miñocas, ten cuidado porque se son moitas miñocas, van a producir estiércol aí nesa maceta e poden dañar as suculentas. Bueno, nada, que esta xentiña que te seguimos tengamos unha gran semana, bicos a todos e a todas. Alicia Fariña, voume quedar con ese mensaje de Alicia que me parece maravilloso porque vos dá as boas noites a todos e a todas as que estades aquí en comunidade acompañándome cada domingo e facéndome sentir genial porque son casi 200 personas e casi están igualados os me gusta. Eso é maravilloso. Se non lle destes ainda o me gusta antes de marchar, dadelle o me gusta. Nada, pola miña parte, nada máis. Espero os vosos mensajes na radio, se queredes mandarme as vosas consultas, que me fan sentir moi ben, moi querida ao chegar ali. Joi, Nusca, como che queren os teus seguidores? Pois claro que sí, presumo de vos, entendes? Nada, miña querida xentiña, coidadevos, tende unha moi boa semana, portádevos ben e, sobre todo, sedeme moi felices,